Bueno, pois eu chamame Miguel. Bueno, alcume, pois dende primaria chamame Garchu. É un pouco que utilizamos, ainda que non empregamos demasiado no noso día a día, pero vaya, que iso, Garchu. Bueno, tiño 23 anos, estudei comunicación audiovisual como aquí os outros dous, vaya. Os outros dous, así moi despectivo. Pois eu chamame Pedro, son do Porriño, tamén teño 23 anos, e nada, agora ven a... Xa Petrovski. Ah, sí, Petrovski, o alcume Petrovski. Bueno, saíu de Petrovski e, pois, deixei, non? Por que non? Eu son Juan, teño tamén 23 anos, estudei tamén como eles comunicación visual, e o meu alcume, que non é alcume, é Pirola. E non é alcume porque é o meu apelido real. A centrarse, por favor. A ver, xa superou. Por favor, non alimentedes aquí os traumas. E por favor, se facedes bromas que sean originais. Levo 23 anos escoitando, bueno, 23 non, pero 20 anos escoitando as mesmas bromas, entón, claro. Eu de pequeno tocaba o piano, pero, digamos, formar unha banda como tal, un par de aniños e pico. Comecei a tocar o chelo con... Sí, tocaba o chelo con 7 anos. Primeira noticia, Despois comecei a tocar percusión, estive ata os 18 anos tocando nunha banda de gaitas a percusión, o tamboril, e agora pois estou con este energúmeno. Que aquí o Petrovski trae a clase, Juan o punk e eu o flow, xa digo, non sei con que criterio, pero creo que é unha boa forma de empezar a poñarse, tío. Non sei se Juan quere aí... Sí, eu diría que Pedro é un pouco... Aí a virtude de Pedro é a súa heterodoxia. Toma. Non, porque creo que boa parte do espírito da banda é que aínda que fagamos rap, intentar facer un rap que se son tanto diferente, e iso conseguímolo, ou intentamos conseguir a través das instrumentais, e diso pois encárgase aquí o compa Pedro. Entón, bueno, é o rapero do grupo, que ten o flow, a clase e todas esas cousiñas. Haremos cada casa en primeira liña de mar. Fódete Maluma, este o tema do verán. Bueno, el ZR aparece como un proxecto profundamente político, profundamente militante. Entón, pois, se non sería de ZR, serían outras tantas cousas que facemos no noso día a día que están moi vinculadas con el ZR, pero sen ser, digamos, esa pata musical, non? O mesmo xeito que igual un día estamos escribindo unha letra reivindicando non sei que, pois igual o día seguinte ou o día anterior estamos na rúa colando cartaces que falan de cousas parecidas ao que falan as nosas letras. Entón, atoparíamos un que facer seguro e estaría orientado máis ou menos polos mesmos tintes. Como comezou el ZR? De broma. De broma. Bueno, hubo un momento que a nosa facultade, estudamos os tres comunicación audiovisual, como dixemos, na Coruña, pois a nosa facultade ia sufrir un proceso de fusión coa facultade de arriba. Bueno, iso basicamente o que ia pasar é que ia supor unha precarización total, non, dos estudos na facultade. Entón, pois, como decían que era porque non había cartos, decidimos facer unha canción así en tono un pouco de humor. Ademais, como parecía que nese momento estaba toda a prensa bombardeando sobre a situación que dicían que había en Venezuela e tal, pois decidimos facer aí un pouco o símil e dicir que na nosa facultade non había nin para papel higiénico. Molou así un pouco, a xente lle gustou, decidimos sacar así algo un pouquiño máis serio, un adianto do que sería a próxima maqueta, que foi Berros do Mar, e pois foi pasando todo isto. Vivíamos nun piso que estaba moi guapo, que era un pouco caro e que era un pouco zulo. Entón, pois, como era un pouco zulo e nós éramos un pouco rojos, pois, el zulo rojo e ZR. Agora non podemos cambiar o nome. O logo é, pois hai un agregado de cousas, non? A ver se mo poñedes para lembrarme. Non, é broma. Pois, non sei, unha ferramenta de traballo, non? Como, pois, ademais unha ferramenta de traballo un tanto violenta. Logo algo relacionado, o sea, pan, traballo, teito, non? Un pouco, todas as cousas combinadas e sintetizadas no logo. O pan aí coa espiga. Sen máis, creemos que nos representa bastante. O corazón. E o corazón, pois, porque somos xente de moito en bo querer. Si, é engrenaxe tamén, porque somos xente aí mazo... Pero puxeron de ZR en Balaídos e estivo guai. Podes vivir disto? Ojalá.
Nos non. Creo que realmente a capacidade de vivir da música pois está ao alcance de moi poucos, non? É unha mágoa. Cantamos en galego por compromiso, tamén como unha parte dunha evolución natural nas nosas vidas. Cando nos coñecimos, nin Miguel, nin Pedro, nin eu, digamos, a nosa lingua cotiá, o xeito no que nos comunicábamos entre nós era en galego, senón que facíamos en castelán, pero si tiñamos esa noción, ese compromiso, do mesmo xeito que ao longo dos 4 anos da carreira fomos mudando e, digamos, introducindo o galego nas nosas vidas, decidimos que é unha peza moi importante na normalización da nosa lingua e demais, pois, que sexa unha lingua normal, iso quere dicir que ten que estar en todos os ámbitos, e un deles, sen dúbida, non só o da música, senón que é o rap, máis aínda un xénero musical que está tan ligado a xente nova. Hai apoio institucional para a música en galego? Mira, vouche respostar con outra pregunta. Hai apoio institucional para o galego? Esa é a vaina, non? Quer dicir, do mesmo xeito que a política deste goberno da Xunta de marxinación da nosa lingua, pois queremos que máis aínda para música feita na lingua, non? O sea, Porque tampouco hai unha promoción real do galego. Non se vai solucionar por arte de maxia, que nos podemos falar galego no noso día a día, facer música en galego, pero realmente é unha pequena parte que ten que vir acompañada de todo o resto, non? pero a pesar de todo iso, se cadra do pouco apoio que poida haber, si queremos que hai un momento interesante de bandas galegas que están funcionando, non? A mí non me importaría, que sei, facer un reggaetón ou tirar por electro latino, porque realmente non é a música senón a ferramenta, de como o tema é a ferramenta para facer chegar a tua mensaxe. Entón, se a música é atractiva para o público, pois mellor para min, porque a miña mensaxe estará chegando máis público. O que sí que nunca faríamos é cambiar o que nos gusta facer porque nos dean cartos por iso sí que temos moi claro. Cales son as vossas influencias musicais? Eu particularmente considérome da cultura punk, Barricada, Os Clash, Cortatu, etc. Aínda así, eu creo que a miña gran influencia segue sendo o rap, sobre todo deste estado, non? Clásico, que vai saindo novo tamén escoito absolutamente todo, como a quen di. Bueno, o grupo da miña vida é Siniestro Total, porque, bueno, de feito, creo que saquei deles o tono irreverente. Despois, na adolescencia, pois, escoitaba moito Gorillaz e Daft Punk. E agora xa, o último grupo que estou escoitando chamase Iseo Ando do Sound, e son un grupo de reggae electrónico. Podedes cantar unha canción? Empiezas. Creo que aquí hai un problema porque pensastes que somos cantantes e non cantamos nada. Pero aquí o Miguel seguro que vos pode, non sei, facer algo aínda que se saia a capela, sen instrumentales en nada. Aínda retombo o eco dese último disparo. A marcha non cesa, pero escoita menos pasos. O lado faltou un amigo, non deixa de pensalo. El agora se... Operación Triunfo. Vamos. Circo. Neoliberalismo, egoísmo, individualismo. A ver, que está guai que veades Operación Triunfo, esas cousas, pero non sei, deixa de dar a chapa, por favor. Só unha cosa moi breve con Operación Triunfo. Nos molesta, pero nos indigna fondamente que sea toda esa xente que, sen dúbida, son grandísimas virtuosas da voz, son xente pois, que traballa todas esas cosas, pero que sexan sempre exaltados polo seu grandísimo esforzo, e que se ti levas a cabo o teu esforzo e pelexas por el, podes acadar os teus soños. Mira, é mentira, quero dicir, ese xente esforzo, están 2 meses aí nunha academia preparándose cos mellores profesionais, está moi ben, pero esforzo a peña que vive da música tocando nunha orquesta luns, martes, mércores en verán, e fan centos de kilómetros e xogan a vida na carretera. Iso é o esforzo de verdade, non esta xente. Entón, bueno, queremos desmitificar iso. É unha señora farsante desas que se enche a boca falando de patria e logo ten os seus cartos nun paraíso fiscal e non cotiza. Con Miami no corazón e España na muñeca. Risto Contigo. Outro de los textos de superación personal. Buah. Vale, é que
É a típica figura esta de emprendedor que nos venden, non? Pero feito títere dunha cadea, non? O sea, a mí pareceme un profundo cuñado, pero vamos, profundísimo. E iso, non? É o típico tío que como comentaba Juan antes, que cada vez que entrevista a alguén, entrevista no ton de claro, ti chegaches aquí a partir dun esforzo persoal, non sei que. Pero iso non vai nunca máis aló. É a mítica persoa que te dedica a Mancio Ortega, pois que chegou ali esta empresa que ten por superación personal, cando é totalmente falso, non? Entón, iso, un cuñado aínda por riba, vido arriba, porque a verdade a mí parece un tío bastante... bueno, bastante claro. Sí, completamente de acordo. E nos da grima a relación esa de amor que ten aí, vamos, xa está ben, como que todo sexa tan perfecto. Luar, a tope con Luar. Luar, ben, creemos que ten aí o seu papel, dando espazo a grupos como, por exemplo, Terbutalina ou outras bandas galegas que non lle dan apoio ás institucións por outro lado, e ten que ir aí o señor Galloso a que actúe unha banda de garage punk no seu tal. Entón, Luar, good. Galloso héroe do povo galego e Luar cultura popular. Sí, a ver, Luar cultura popular, pero ben podían levar a ZR menos dúo dinámico. A min con que me conviden un día a Luar como espectador se me vale, non quero nin ir ni de Non, pero se vas a Luar tens que ir o día de fin de ano, o día guapo.